Cabo de Cruz saltará o seu mexillón do 14 ao 16 de agosto. O Bibalbo será o protagonista das xornadas nas que se homenaxará a Gerardo Triñanes. Boiro renderá homenaxe ao mexillón un ano máis coa exaltación deste bivalvo tan recoñecido e importante no municipio e en Cabo de Cruz. O porto local acollerá esta celebración que arrancará o 14 de agosto e se estenderá ata o día 16 para celebrar a 18ª edición desta cita marcada en vermello para moitos, a terceira dende que a actual organización a recuperou. Seguimos apostando por calidade, por promocionar o mexillón nas nosas rías. Empezaríamos co viernes á tarde, si que este ano queremos, metemos a figura do pregoeiro, que queremos honrar de alguma maneira a Gerardo Triñanes, que é o xerente do astillero daqui de Boiro, que estuvo toda a vida traballando en isto, e xa que este ano se xubilou, pois queríamos facerlle un pequeno homenaxe desde o sector. E despois que tamén temos o venres un concerto dun artista con un pouquiño de nome xa a nivel galego, que sería Luis Fercán. A actividade continuará o sábado 15 coa sesión Bermú, coa charla de Sergio Fernández Bo, investigador do CIMAR, e un show cooking de Alberto Lareo. Tamén teremos, mexillón en distintas variedades, en formato tapa, para o que é o sábado a mediodía, con un grupiño de música, xogos que tamén ten parte de aquí de Boiro, para amenizar o mediodía. E despois faríamos un parón á tarde para quen quere ir á playa que poda ir, e á noite retomaríamos, empezaríamos con un show cooking de Iago Pazos, que ten un proxecto de, o Bastos 2.0, o Laxe Mareiro, e despois teríamos tamén unha degustación de mexillón ao vapor cun mexitaco que lle chamamos, que será un marmitaco de mexillón. E a actuación musical de Versionetes o domingo 16 será o día grande. No que xa temos un menú de degustación, cunha parte máis tradicional, que sería mexillón ao vapor, e despois que temos unha parte máis innovadora que non quero contar aquí, porque sí que vale a pena vir e ver o que é e, sobre todo, probalo. Despois estará amenizado por algún grupiño de gaiteiros, pero, que o importante, como dicía antes, era promocionar o produto, poñer en valor e comer mexillón. O Concello de Boiro colabora un ano máis nesta exaltación do mexillón de Cabo de Cruz. Para contribuir á promoción do bivalvo, durante toda a semana adquirirá máis de 3.000 kilos deste produto para repartir nos locais hostaleiros do municipio. Dende o martes, moitos locais de hostelería van a ter mexillón para degustar de maneira gratuita. Cada local de hostelería vai a apostar por facelo da forma que lle guste, ben sea ao vapor, ben sea unha vinagreta ou sea en empanada. Repartiránse polos locais que queiran apuntarse, máis de 3.000 kilos de mexillón, así que incluso no Pobo, en Boiro, poderedes disfrutar dende o martes desas tapas que estarán, se publicitarán en todos os bares que queiran colaborar de maneira, como ben digo, gratuita. Semana adicada a este produto que nós temos especial cariño, evidentemente, porque non solamente representante desa produción, sino un motor económico do noso concello. Cabo de Cruz e Boiro saltarán o seu mexillón do 14 ao 16 de agosto.